Na esquina dunha rúa concorrida, a criatura mira pasar a xente. Chega un individuo coa cara pintada de branco e traxado, tal, con cor de drago. Cando chegaches? Xa estaba aquí. Quero dicir, á cidade. Non sei, debo levar aquí dende sempre. Que raro, nunca te vira. Tampouco eu a vostede. Ai, non me trates de vostede, ao fin e ao cabo somos colegas. Ti tamén esta feita de andar cos loucos. Como todo o mundo, un pouco daqui, outro pouco dará. Bota mans aos dentes e sacos. Mira, de plástico, teño varios modelos. Volve a poñelos. O do corazón é moi impactante, debe funcionarche moi ben. Chorrea sangue. Agora xa non, é mellor así, puño todo perdido. A xente encántame. Que a puña perdida? Non, o sangue. Fíxate no cine. Canto máis sangue, máis éxito. Eu tamén me poño algún. Aquí ves, nos rebiques dos beitos, como se viñese de lle morder a alguén. E non ves? Non, claro. Pois parece. E salsa de tomate. Manías. O verdes prefiro almorzar torradas e café. Ríe do seu propio chispodeante. O teu está moi ben, de primeira. Vese que controles disto. O que? O aspecto, estás tan caro. Gústache? Moito. Pois a xeridade mesmo. Natural, tamén lle dá o meu. Mira. Abre os brazos, ergue a capa e mostra os dentes. Esta esquina tiño eu antes. Ata que conseguín outra máis ao centro. Non é que esta se chamara, pero canto máis ao centro, mellor. A xente é máis entendida e ten máis penas. Ao que a tiña deita agora ia moi ben. Palmou, sabes? Un mal rollo, un paradoxo. Era a estátua de liberdade e morreu de sobredose. Deron xa licenza por moito tempo. Que licenza? Non tes licenza? Ni sequera sei o que é. Non fuches por comisaría, miraste que ten algo sobre ti, nin presentaches a solicitud de concello. Non. A que faz nesta esquina? Non sei, ainda era. Así, sen máis, porque sí. Non serás os que tens as esquinas que están postas no mundo para que se instalen eras o primeiro que chega. Non é así. Non, señor, cada un temos a nosa. E non se o ten de calquera maneira, hai unhas normas. Non sabía. Hai moito que te dedicas a isto. A arrancarles o corazón ás mulleres que queren. Hoxe foi a primeira vez. A primeira vez e xa escolles esta esquina. Joder, tío, o teu non ten nome. Ninguén entra nun quirófano e se pon a operar o primeiro que lle cae nas mans, así como se tal a cousa. Esta é unha esquina para a xente experimentada, con talento e cunha gran formación. Cal é a túa? A miña aquí. A túa formación. Onde aprendiches a facer isto? En ninguna parte. Cando abrí os ollos xa a sabía. Xa está, así de fácil. Crees que iso te autoriza a exercer un dos oficios máis velhos do mundo? Eu non creo nada. É a xente que non che merece o máis mínimo respeto. Crees que porque non pagan unha entrada ou non dispoñen dun asento, xa non teñen direito a un traballo ben feito? Quen vos dixo que por ter necesidade e querer gañar unhas peras, xa están legitimados para plantaros nunha esquina, poñer cara a poque e creer que están caminando unha vida honradamente? Isto é un oficio que exixe unha altísima cualificación, unha arte que se remonta á antigüedade grega, a máis pura de todas, a máis sintética. E para que, ademais de nacer, hai que facerse. Canto tempo aguanta sen pestalexar? A que ven iso agora? É fundamental. Nunca o me di. Eu podo botar, sen pestalexar, horas, días enteiros. E sabes por qué? Porque podo alcanzar unha gran concentración, porque adestro, porque me someto a mí mesmo a unha preparación permanente. Sen ela, non é posible mellorar e moito menos alcanzar a perfección que o oficio require. Levo toda a vida preparándome. Vou polos 30 cursinos, aquí é no estranxeiro. E todos con xente de primeira. De onde sacades que ser mimo facer de estatua é máis sinxelo que escribir un libro? Recitar a Shakespeare ou estirpar un apéndice? Que é iso? Que é o quê? Un apéndice? Non, ser mimos. Puto entusiasmo de merda. Vaise a mudar.